O punk foi unha revolución que xurdiu a mediados dos anos 70 en Estados Unidos, Gran Bretaña e Australia, influído por bandas crúas e directas como MC5 ou The Stooges. Este movemento cultural e musical iniciouse como reacción á sociedade da época, caracterizada por crises económicas, normas ríxidas e unha industria musical cada vez máis comercializada. A súa estética era provocadora, con roupas rotas ou manipuladas a man, chaquetas de coiro cubertas de tachuelas e parches, pantalóns axustados e botas militares, acompañados de peiteados como crestas ou tintes de cores vivas. Esta forma de vestir, xunto con accesorios como alfinetes, cadeas ou colares de can, expresaba un rexeitamento claro ás normas sociais e ao consumismo da moda tradicional, reforzando a filosofía do it yourself, que defendía crear e modificar a propia imaxe, sen depender de grandes compañías ou do virtuosismo técnico. Ademais de contar cun forte compoñente crítico contestatario, o punk adoptou símbolos anarquistas e discursos de rebeldía social, abrindo un espazo no que a xente puido expresar as súas ideas e frustracións. Así foi como se construiu unha comunidade cultural alternativa e transgresora, na que destacaron grupos como Ramones, Sex Pistols, The Clash ou Blondie. Moitas mozas que querían tocar atopábanse cun ambiente hostil, comentarios machistas, burla, desconfianza. Mesmo cando aparecían voces femininas, eran pouco escoitadas ou directamente ignoradas pola escena dominante. O suposto momento da rebeldía reproducía, dentro de sí, as mesmas estruturas patriarcais coas que dicía loitar. A finais dos 70 e durante os 80, o punk foi tomando novos camiños e volvéndose máis agresivo e reivindicativo, nacendo estilos como o hardcore, o straight edge ou o anarcopunk. Artistas como Patti Smith, Siouxsie Sioux, The Slits ou Joan Jett romperon barreiras e abriron a porta aos que estaban por chegar. Xa a finais dos anos 80 e comezos dos 90, en cidades como Olimpia e Washington DC, unha nova xeración de mozas decidiu que era hora de falar en alto. Xuntábanse en cuartos pequenos, garaxes e centros sociais para compartir experiencias que normalmente quedaban no olvido: violencia cotiá, abuso sexual, culpa, frustración. Non buscaban só un cambio musical, querían transformar as emocións, a política e a cultura desde dentro. Así naceu o movemento Riot Grrrl, unha mestura feroz de música, activismo e irmandade. Pero se falamos de Riot Grrrl, é imposible non mencionar as bandas que lle deron forma e identidade. Bikini Kill, a banda Riot Grrrl por excelencia. Formouse en Olimpia en 1989 por Kathleen Hanna, Toby Vale, Cathy Wilcox e Billy Bordon. Destacou polas súas letras combativas, pola súa crítica social directa e pola capacidade de mobilizar as mozas para crear música e falar das súas experiencias, destacando a canción Rebel Girl, a cal marcou un antes e despois no movemento. Influídas pola masacre de Montreal, naceron como un fascine feminista que axiña se converteu nunha banda clave e nun motor do activismo. A súa conexión coa escena alternativa, xunto co seu impacto en Estados Unidos, Europa, Australia e Xapón, consolidou a Bikini Kill como a banda máis emblemática e decidida do movemento, ata a súa disolución en 1998. Brad Mobile tamén é outra banda a destacar. Esta combinaba indie pop e punk cunha actitude descarada e activista, formada por Alison Wolf e Molly Newman. As súas cancións, crúas e directas, abordaban temas como a violencia doméstica, o abuso sexual ou o aborto, ofrecendo unha resposta contundente ao panorama musical dominado por homes. A súa falta de tecnicismo convertíase nunha declaración de principios. Calquera rapaza podía coller un instrumento e facer música, converténdose nun dos piares máis importantes e inspiradores do movemento. Ademais das bandas que formaron o núcleo do Riot Grrrl, existiu toda unha xeración de grupos feministas que, sen estar directamente ligados ao movemento, tiveron un papel fundamental na súa existencia, como é o caso de Hole, a banda formada e liderada por Courtney Love. Discos como Celebrity Skin, Pretty on the Inside e Live Through This fixéronse icónicos por combinar rabia, vulnerabilidade e crítica social. Pero o movemento Riot Grrrl non existiría sen os fanzines, proxectos artesanais que contaban historias ignoradas polos medios tradicionais e ofrecían ás mulleres un espazo propio dentro dun mundo editorial dominado por homes. Estes fanzines feitos a man, fotocopiados e con estética desordeada mesturaban manifestos, sátiras, ensaios, listas de bandas e mensaxes persoais, diferenciándose claramente do aspecto profesional da cultura impresa convencional. A súa produción masiva foi esencial para difundir textos feministas radicais, crear redes entre mulleres novas e falar sen censura de temas tabú como a violación, o incesto ou os trastornos alimentarios, permitindo reinterpretar experiencias persoais como parte dun problema político máis amplio.
caben destacar fanzines como Jigsaw de 1988, creado por Toby Bell en Olympia, a cual analizaba a relación entre o feminismo e punk no noroeste dos Estados Unidos e inspirou directamente a Girl Games de Molly Newman e Alison Wolfe. A día de hoxe, o legado do Riot Girl segue máis vivo ca nunca. Artistas como Avril Lavigne, Paramore, Pussy Riot, Savages ou Evanescence continúan reflectindo nos seus sons e nas súas letras a rebeldía, o empoderamento femenino e a crítica social que caracterizou o movemento, demostrando que o Riot Girl segue estando presente a día de hoxe.